You gotta understand, wait until the end, I'm here to stay. 4 finais de infarto mantiveron en tensión aos 3.000 espectadores que asistiron á proba. A climatoloxía non acompañou de todo, pero non foi un obstáculo para disfrutar de un circuito en perfectas condicións e que permitiu aos 108 participantes demostrar as súas habilidades sobre a pista. Na categoría de menos de 1.600 centímetros cúbicos, Gabriel Serrano demostrou a súa condición de campeón e aumentou as súas posibilidades de cara a revalidar o título. Dani Castro suma uns puntos vitais de cara ao campeonato coa súa segunda posición, especialmente importantes tras os problemas de Ángel Pérez Lanchiñas, que o relegaron á 11ª posición. En máis de 1.600 centímetros cúbicos, as sorpresas foron continuas dende a mesma saída, na que non participou o actual líder da categoría John Ander. Sen embargo, Manuel Caamaño, dominador de entrenos e semifinais, viu como as súas aspiracións se quedaban truncadas ao pagarse o semáforo con unha avería que o deixaba tirado na mesma saída. Sergio Cancela, outro dos favoritos, abandonaba tamén á falta de 3 voltas, deixando a victoria na bandexa a Tino Iglesias, totalmente arrollador, que non deu opcións a Óscar Bao, obtendo unha meritoria segunda posición. Na categoría de Carcross non foi menos emocionante e incerta que as anteriores. Michael Vilariño fixo valer a súa condición de poleman para anotarse unha importante victoria que lle axuda a subir escalóns na loita polo título. Joaquín Chamorro e Pablo Sánchez aupáronse ao segundo e terceiro peldaño do podium, o que non poideron acceder algúns dos favoritos como Juanjo Mol, Iván Ares, Xavi Ramilo ou Sergio Bello. A División 4, que agrupa os potentes prototipos 4x4 e os máis lixeiros tracción traseira, deparou un importante duelo pola victoria entre Perfecto Calviño, o seu Ford Fiesta, e Juan Vilariño aos mandos do seu 205 Proto, que non diu tregua durante toda a manga ao campeón de España. Perfecto facíase así cunha victoria que se lle resistía nas últimas probas sobre o circuito José Ramón Losada. Santiago Ares completaba un podium que poñía o broche a unha xornada das que crean afición. A organización non puido relaxarse en ningún momento. A tarea de sacar adiante unha proba con tan alta participación sumáronse os múltiples incidentes que tiveron lugar. Destacables son os accidentes de Sandra García e Nicanor Rodríguez en Carcross e de David Martín en máis de 1.600 centímetros cúbicos que requiriron a asistencia dos servicios médicos do circuito. A pesar da espectacularidade dos accidentes, os tres recupéranse favorablemente.